Ola, son Salome Álvarez e formo parte do equipo vinculado á liña temática Produción de Enerxía Térmica. Esta liña temática permitiraos afondar un chisco nas tecnoloxías para a produción de enerxía mediante o aproveitamento da calor. Vos estaredes preguntando por que é importante a produción de enerxía térmica. Porque é a forma de enerxía máis antiga e unha das máis utilizadas. Actualmente, a produción de enerxía térmica é unha das máis demandadas a nivel mundial. As aplicacións da enerxía térmica están presentes en innumerables procesos industriais, así como no transporte ou na xeración de enerxía eléctrica. Ademais, teñen outras aplicacións que todos coñecemos, como, por exemplo, sistemas de calefacción, sistemas de secado ou para cociñar. Para xerar esta enerxía térmica contamos con diferentes tipos de recursos, por exemplo, o sol ou o calor do interior da terra, pero tamén podemos contar con combustibles renovables, como por exemplo os biocombustibles, os cales podemos obter a partir de residuos, como poden ser os aceites de fritura, os cales podense convertir en biocombustible que ao queimar liberan enerxía térmica, a cal se pode utilizar para obter electricidade ou calor. Para saber máis sobre esta liña, o material didáctico que teredes a vosa disposición é o seguinte. Por un lado, presentacións de contido teórico para traballar na aula, dividida en 6 unidades didácticas con diferentes temas. Por exemplo, fundamentos para a combustión, novos combustibles ou emisións de combustión. Por outra banda, unha colección de problemas sobre combustión e aproveitamento de enerxía térmica. E para os profes, unhas guías didácticas que recollen os contidos das diferentes unidades, ademais do solucionario dos problemas. Todo este material encóntrase na páxina web do proxecto. Sabedes que a enerxía térmica representa máis da mitade da enerxía que se consume no mundo? 3 veces máis que a enerxía eléctrica. Sendo unha fonte tan versátil, non vos apetecería coñecer un pouco máis sobre ela?